a la entrega del trofeo Guerrera Steven Rola a la mejor jugadora de la jornada número 16 que recibamos a la usted Pantera. Pedimos a todo el público, por favor, que guarden un minuto de silencio por el fallecimiento de Maripuli Berrini, abuela de María Español, jugadora de Guardés Cadete.
E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Embarquemos, levemos áncoras, soltemos amarras, despreguemos velas, collamos o timón e atemos as redes. Queda unha longa singladura ata que podamos voltar a casa. Hai moito que fiar neste xigante azul camiño do horizonte. O obxectivo está ao final desta gran liña. Imos por el. Enchamos de convicción a nosa bandeira. Porque somos ti, somos elas, somos vos, somos nós. Somos as atadeiras da Sangriña, somos a Guarda. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Ven descubrilo connosco. Todas xuntas, todas a bordo. ¡Oh, Steve! O final nunca debería ser outro. O acoso na rúa, a violencia psicolóxica, emocional, física e sexual é violencia de xénero. Non debería pasar, pero pasa.